Ben, boa tarde. Comezo polo saúdo e polo agradecementos que xa estades aquí nesas horas de calor. Xa estamos no verán. E tamén os que nos acompañan a través de internet e, como non, os que nos acompañarán no futuro, porque sabedes que todo se grava, todo se transmite en directo e todo queda subido á nosa web para século seculorum, esperemos. Quero dicir que, salvo catástrofe mediante, aí quedará para poder visitarnos no futuro, por tanto, a eles tamén os saúdo, non? Para dar comezo a esta xornada Música e Videoxogos de Galicia, que está coordinada polo Arquivo Sonoro de Galicia, que están o seu coordinador e a súa técnica presentes, non? E é a segunda xornada que neste mes de xuño facemos en relación co videoxogo, non? Bueno, podía ser unha casualidade, en certo modo porque nós non planexamos que realmente estiveran as dúas dentro deste mes, un ao principio e outro ao final, pero, bueno, creo que dá a mostra de que, bueno, pues este é un tema que nos interesa. Non un tema que nos preocupa, senón que nos interesa directamente, non? E alguén podía pensar que, bueno, que este interese polos videoxogos é como se dixéramos poñernos medallas de modernidade ou algo polo estilo, e non é tampouco realmente iso. É dicir, está claro que, decímoslo de certo modo de maneira resumida aquí na introdución que acompaña ao programa, non? Está claro que esta é unha nova forma de lecer e de cultura, é dicir, todos sabemos que a transformación social que se produciu nos últimos anos, sobre todo gracias ás tecnoloxías e grazas á internet, basicamente, non? Que produce que haxa unhas novas formas de lecer, unhas novas formas de consumo de cultura, unhas novas formas de acceder á cultura e á comunicación e á información, pero tamén unhas novas formas de producir, de producir cultura en todos os sentidos, e aí, dentro de toda esa transformación social que se foi producindo, que cambiou as nosas vidas dunha maneira aceleradísima nas últimas décadas, pero que cambiou tamén a todo o sector cultural nas últimas décadas, aí está contido tamén o videoxogo, non? Como, xa digo, como unha nova forma de lecer, o lecer é cultura, é como unha nova forma tamén de xogo, e o xogo é cultura, é dicir, tanto é cultura xogar ás bolas como é cultura xogar como calquera outro tipo de xogo, non? Pero neste caso é ademais unha nova forma de cultura que implica diversas artes convencionais, digamos, non? Implica todo o que teña que ver coa imaxe, implica todo o que teña que ver co texto, implica neste caso tamén o que nos interesa hoxe, a música. E tamén un empuxón para a industria cultural. Nós insistimos continuamente en que a cultura é o que nos move, o que está de primeiro, o que move o noso interese, o que move o interese non somente en cultivar unha cultura herdada, senón en legal aos nosos descendentes, acrecentada e con posibilidades de futuro, e todo isto, de acordo, pero nós nunca queremos deixar de que se perciba que a industria é tamén un sector económico de especial importancia, que o 3,3% da masa laboral galega está dedicada á industria da cultura, que máis de 2% do Produto Interior Bruto de Galicia se debe á cultura, e se comparades este 2% con outros sectores importantes, como pode ser o sector forestal ou a aquicultura, veredes que non é un sector pequeno, de importancia menor. Por tanto, tamén a industria cultural que se move de arredor do videoxogo é algo que está no noso centro de interese, porque está ben que se cultive a cultura, é maravilloso, efectivamente, aínda que non rendese nada, había que seguir defendendo a nosa cultura, pero xinda por riba a rede. É dicir, pois o millor hai que implicarse moito máis, e incluso tamén os diñeiros públicos se deberían implicar moito máis, non? E logo, ademais, pois claro, nunha situación de minorías culturais e lingüísticas, non?
Nós todos estamos preocupados polos efectos que poda producir a globalización, non solamente sobre a cultura identitaria, sobre a lingua, senón tamén sobre a propia produción cultural, porque nós temos que trasladar a nosa produción cultural non solamente aos millóns de galegos que residen en Galicia, que están espallados polo mundo, que son outros tantos, senón tamén a outros que non son galegos nin de nación, nin de orixe, nin siquiera de vocación. Nós temos que trasladar a nosa cultura e intentar xogar no concerto internacional desde a nosa posición, defendendo a nosa cultura e a nosa creación desde dentro. Por tanto, son simplemente algunhas liñas que mostran por que tamén estamos interesados no campo dos videoxogos e neste sector. E hoxe o que nos move de maneira principal é a música. A música, creo que a calquera se lle alcanza que nas últimas décadas o sector da música sufriu en Galicia unha gran transformación en positivo. Si realmente nós neste momento temos en todos os ámbitos de profesionais, digamos, a parte dos amateurs, que están relacionados coa música, tanto na composición, como na execución, como no ensino, como en calquera deles, vemos que a música en Galicia cobrou unha importancia e ten un desenvolvemento e unha calidade que quixéramos soñar hai uns cantos anos. Gran parte disso se debe a que máis cultura, máis educación, máis formación produce que o talento, que con ese sempre contamos, teña tamén uns resultados moito máis positivos. Neste caso, ese impulso, ese pulo que cobrou a música nos últimos anos, aplícase ao videoxogo e esa intersección é a que nos ocupa hoxe aquí. E sen máis dolle a palabra a Alejo, que como coordinador do arquivo sonoro e tamén, xunto con Cristina Pujales, que nos acompaña na primeira fila, son os organizadores desta xornada. Moitas gracias a todos, de verdade. Bueno, eu simplemente vou a desenrolar un poquinho todas as palabras que dixo a presidenta. Engadir que os videoxogos son unha forma, como ben dixo, de expresión cun valor artístico que é innegable hoxe en día. Teñen un importante impacto cultural, como ben dixo a presidenta, na que se combinan elementos da arte, como, por exemplo, a narrativa, o deseño, a gráfica, a música e o son. A interactividade é moi importante, a creatividade, porque, entre outros, este último, a creatividade, é fundamental, xa que permite os artistas, compositores, etc., todos os que están ao redor da industria do videoxogo como artistas, encontrar e explorar unhas novas formas de comunicación co público, que é o receptor. Na xornada de hoxe, ponemos o foco na música, xa que é un componente integral que enriquece a experiencia do xogador, xerando emocións e motivando, creando identidade tamén e comunidade, ou sea, unha pertenza, así como un papel primordial na apreciación do mesmo. A música nos videoxogos ten evolucionado hasta converterse nunha forma de arte en sí mesma. Cada vez máis compositores e músicos crean bandas sonoras mestras que combinan elementos da música tradicional coas innovacións tecnolóxicas, que van máis alá de acompañar a acción do xogo. Inclusive, pode ser apreciada e disfrutada fora do contexto do xogo, como xa leva ocurrido, como son os concertos en vivo ou eventos especiais, axudando a difundir o coñecemento e a apreciación da música dos mesmos a unha audiencia moitísimo máis ampla. A música ten a capacidade de evocar emocións, experiencias a través das súas melodías, armonías, instrumentacións, etc., chegando a ser moitas delas épicas, tensas, melancólicas, todos os adxetivos que podes colocar que inciden no xogador, intensificando momentos chave do xogo, como as escenas de acción, establecendo unha conexión emocional máis forte entre o xogador e a historia do xogo e chegando a poder transportala a épocas históricas, incluso. Diferentes mundos ou a situacións emocionais incluso extremas. Por todo isto, queremos coñecer cales son esas pautas musicales compostas e emplegadas dende Galicia, influencias foráneas, identificación de referentes galegos tradicionais ou actuais, emprego da lingua galega se hai,
recoñecemento de intérpretes e de compositoras e compositores galegos e as oportunidades existentes para a creación musical propia nesta área de expansión. Para ello, dentro do Arquivo Sonoro, organizamos esta xornada constituída por 2 relatorios e unha mesa redonda, que se demostrará do seguinte xeito. Xa inmediatamente, tan pronto remate de decir, vai a comenzar a primeira o relatorio que se titula Historia da música dos videoxogos. Será impartido por Erea Carvajales, que será presentada polo profesor de Musicoloxía do Conservatorio Superior de Música, profesor asociado da Universidade de Vigo e membro da Comisión Técnica, Julio Alonso. A continuación, ás 17:30, máis ou menos, Música e videoxogos. A arte en Galicia será impartida por Galo Martínez e será presentado pola musicóloga e membro tamén da Comisión Técnica do Arquivo Sonoro, Beatriz Cancela. E finalizaremos ás 18:30, se todo vai a orden prevista, coa mesa redonda baixo o título de Música e videoxogos en Galicia, novas perspectivas, na que participarán, se unirá Inés Mirás, unha música, compositora, Galo Martínez, que está presente aquí, moderada Erea Carvajales. Esperemos que o disfrutedes e que sexa do vosso interese, pois moitas gracias e damos comezo pola primeira Erea, cando queiras, e Julio.